Pedirlle disculpas á ponente, María do Carme García Negro, por este retraso que levamos no horario. María do Carme García Negro é economista, escritora, investigadora, doutora en Ciencias Económicas e Empresariais, profesora titular na Universidade de Compostela, foi directora do Centro de Documentación Europea, directora tamén do Grupo de Investigación de Economía Pesqueira. As grandes liñas de investigación do traballo de María do Carme son todo o que ten que ver que economía de Galiza, tamén co mundo da pesca, que economía pesqueira e tamén estudos de xénero, enerxía, recursos naturais e medio ambiente. É autora, entre outros libros, da pesca galega no proceso de integración económica española e as mulleres e os cambios sociais e económicos. Moitísimas grazas, Mari Carmen. Xa colocaré. Imos beber preventivamente. Ben, boas tardes a todos e a todas. En primeiro lugar, agradecer que Vía Galega contara conmigo para formar parte deste congreso. Espero que o que vou a dicir sexa quen de facelo de maneira que non provoque aburrición. Porque dime conta que é suficientemente denso como para ter que prestar moita atención, que nesta hora é o que menos ganas temos seguramente todos. Titúlase A UE como supraestado nesta etapa do capitalismo monopolista. Foi en 1933, o 18 de setembro, 2 anos despois de ser proclamada a Segunda República Española, cando no 9º Congreso das Nacionalidades Europeas da Liga das Nacións se declara Galiza como nazón. No seo dese Congreso Internacional e no marco do que sería logo a Unión dos Estados conocido como ONU. Non é o noso obxectivo comenzar nesta data a facer un pequeno percurso temporal, mas tamén é certo que é interesante sinalar que os procesos históricos teñen unha dimensión que abranxe moito máis tempo cronolóxico que a vida dunha persoa, ou mesmo dunha xeración. E certamente convenlle a nosa mirada actual ter en conta esa dimensión para termar das nosas perspectivas como pobo galego. 90 anos despois daquela data, mudaron moitas cousas, algunhas de maneira que a medio prazo preséntanse como inamovíveis, intocáveis ou persistentes. Mais, de novo, é certo tamén que nas relacións humanas en sociedade sempre hai posibilidade, mesmo utópica, de cambio. O tema que nos ocupa é a análise do carácter da Unión Europea. Conocida e caracterizada esta institución e o seu rol político, estaremos en condicións de coñecer a relación nese complexo institucional dunha nación como a nosa. Xénese da actual Unión Europea. A actual Unión Europea ten a súa orixe na CECA, Comunidade Económica do Carbón e do Aceiro, na data temperá de 1951. É de resaltar que 6 anos despois de que soldados franceses, belgas, holandeses, italianos e alemáns aínda non se tiñan librado da lama das trincheiras ou deran mesmo esquecidos seus mortos producidos polos contundentes, o imperio da necesidade obriga ao acordo criador da CECA, que era unha comunidade económica e que era precisa para levar a cabo o proceso de reconstrucción mediante unha plataforma de dimensións adecuadas ás necesidades. A finalidade é organizar a libre circulación do carbón e do aceiro no espazo dos seus asinantes, así como o libre acceso ás fontes de produción. A libre circulación de produtos sen direitos de aduana nin impostos inauguraba unha nova era nas relacións económicas entre os asinantes e tamén nas relacións económicas entre estados de países capitalistas. A estrutura, as institucións de que se dotou, o seu funcionamento, son vivo retrato en xermolo do que despois sería a Comunidade Europea e logo a Unión Europea. O acordo económico era requerido de forma imprescindible para pôr en común os recursos mineiros de carbón e máis a planificación da produción de aceiro,
a conveniencia e necesidade da demanda do mercado interior dos 6 asinantes, e así levar a cabo unha reindustrialización e reconstrución dese anaco de Europa devastada pola guerra. É interesante facer visível o proceso. Acabada a guerra, os vencedores e os perdedores falan e baixo a tutela e atenta mirada dos Estados Unidos acordan porse de acordo. É dicer, acordan acordar, vaya redundancia, para comenzar unha nova vida, cunha racionalidade que contemple a nova dimensión económica. É a constatación de que pequenos estados ou estados medianos non van poder resolver por si sós os problemas económicos dese presente e a necesidade dun acordo crea institución. E denominamos institución porque o que nace ca CECA non é un acordo comercial, non é un acordo de suministros compartidos, é moito máis. Acompañouse dunha alta autoridade para supervisar o mercado, vixiar o respeito ás normas de competencia e velar pola transparencia dos prezos. En fin, encargada de asegurar a consecución dos obxectivos do tratado e o actuar no interese xeral da CECA. Era unha verdadeira instancia supraestatal dotada dun poder de decisión, xa que supervisaba a modernización e mellora da produción, o abastecemento de produtos en igualdade de condicións, formulaba unha política única de exportación e perseguía a mellora das condicións de traballo das industrias do carbón e do aceiro. Podemos decir que esta alta autoridade é o xermolo da Comisión Europea. Mesmo contaba con un comité consultivo constituído por representantes dos produtores, queremos decir das empresas, dos traballadores, dos consumidores e dos comerciantes. Así mesmo, contaba con unha asamblea integrada por representantes dos parlamentos dos estados asinantes, cunha misión de control. O Consello, formado con representantes dos gobernos con presidencia, tiña unha presidencia rotatoria, xa nos recorda algo, e con función de armonizar a actuación da alta autoridade ca política económica xeral dos gobernos dos estados constituíntes. E no caso de que houbera que tratar decisións importantes adoptadas pola autoridade, precisábase o ditame favorable de dito Consello. Finalmente, o panel de institucións completábase con o Tribunal de Xustiza, do que formaban parte 7 xuíces nomeados de común acordo polos gobernos dos estados dos membros da CECA e cun mandato restringido a 6 anos. Este tribunal era garantía e correcta interpretación e aplicación do tratado. A CECA traballaba a diario cumprindo coas tarefas de se informar nas empresas e asociacións de carbón e do aceiro. Levaba a cabo consultas con eses mesmos actores e realizaba comprobacións que podemos denominar actuariais co fin de verificar a información facilitada. As empresas incluídas neste sector da actividade económica estaban obrigadas a seguir as indicacións da alta autoridade e de non respeitalas víanse sometidas a multas, diríamos en principio de desobediencia, e outras coercitivas de volumen e importancia económica variable, pero de obrigado cumprimento. Podían chegar a ser o 1% do volumen de negocio anual da compañía. Finalmente, máis de non menor importancia, a alta autoridade facía previsións para orientar en prospectiva a actuación da CECA, segundo tamén orientaran os estudos de mercado sobre prezos, evolución dos mercados, así como o enlace cas informacións facilitadas polas propias empresas que facían prospectiva. A salvagarda das condicións de competencia leal e das prácticas de non discriminación estaba garantida pola actuación da alta autoridade en materia de acordos, concentracións ou mesmo abuso de posición dominante, submetidos á alta autoridade. E, finalmente, no plano comercial, a alta autoridade tamén fixaba os tipos mínimos e máximos dos dereitos de aduana exterior e tamén o control da concesión de licencias de importación e exportación. Aínda que os salarios pagados aos traballadores quedaron destinados a ser controlados por cada Estado, a alta autoridade podía intervir en caso de baixas de condicións salariais, é dicir, de baixar os salarios ou de despedimentos que non se consideraran necesarios. A CECA comenzou a súa vida en 1952 e expirou en 2002 por incorporación do seu contido aos tratados da Comunidade Europea do Tratado de Roma. Ela así como estaba prevista xa a súa vida. Dicíamos antes que a construción da comunidade contou coa atenta mirada, por non decir tutela, apoio ou presión dos Estados Unidos e chegou o momento de entrar neste asunto. En 1947 se cita por primeira vez a idea de necesidade dun plan estadounidense de apoio a Europa. O conocemos como Plan Marshall.
para loitar contra a pobreza, a fame, a desesperanza e o caos. Isto era o que se decía. En 1948 adóptase baixo forma de lei dos Estados Unidos, constituindo un fondo de 13.350 millóns de dólares para a reconstrucción financiera e material durante 4 anos. Foi aceptado o valor equivalente destes 13.000 serían hoxe 160.000 millóns de dólares. Foi aceptada só por Europa Occidental esta axuda, xa que a URSS e demais países socialistas rexeitárona. A listaxe de favorecidos lembra moi de cerca dos primeiros integrados na OTAN: Austria, Bélxica, Dinamarca, Irlanda, Francia, etc. E tamén os europeos da CECA. Estes todos eran susceptibles de recibir as axudas. O 85% das axudas americanas eran a fondo perdido e o restante préstamos a longo plazo. Foi unha aceleración impresionante a reindustrialización europea, contando en cada paso ca presencia norteamericana e ca súa pegada inesquecível. Pero hai derivadas deste plan de intervención. A primeira, a través da obriga de que os europeos acordaran maneiras colaborativas do reparto. Así se iniciaba un dos camiños á construción comunitaria. A segunda, os investimentos da industria estadounidense en Europa atoparon desta maneira un camiño liso e unha financiación fácil, porque desta maneira tamén garantizaban a permanencia e interconexión con Europa a longo plazo. E a terceira, a corriente de dólares que chegou a Europa, que logo foron desterritorializados, conseguiu dominar o mercado libre esterlina e máis iniciar o que sería no futuro o proceso de transnacionalización bancaria. É dicer, o resultado neto do apoio americano a Europa veuse sumar ao negocio que tiña sido en termos netos o desempeño yanqui na Segunda Guerra Mundial. Os Estados Unidos víronse partícipes e favorecidos do crecemento que se produciu en Europa de forma veloz a partir dos anos 50. A súa participación foi tal que na década que vai do 67 ao 77 a distribución dos investimentos directos norteamericanos no mundo non baixou nunca do 40% na Europa, nomeadamente na Europa dos 9, da CE dos 9. Se non queremos pecar de simplistas, esta dirección dos yanquis cara este lado do Atlántico tivo como estrategia, sí, a obtención do beneficio, pero hai que adxetivalo con outros elementos. Beneficio a longo prazo, incremento das vendas, é dicir, asegurarse o mercado, vocación de ocupar a maior parte do mercado, ampararse na seguridade tanto xurídica como política que existía en Europa e tamén ao seu papel de controlar as tomas de decisións en política económica. Tanto os Estados Unidos como a economía hóspede, é dicir, Europa, tiñan posibilidade de controlar as cadenas de comercialización e de produción vinculadas aos produtos que se fabricaban do investimento directo norteamericano. Era un proceso completo. Pero como en economía e en política non existe a unilateralidade, máis que nos procesos de dominio a forza, a presencia yanqui en Europa tamén tivo como contraparte a presencia europea nos Estados Unidos. Pero neste momento só cito esa outra relación de intercomunicación. No plano político debemos aseverar que os primeiros pasos da construción comunitaria non significaron un enfrentamento co aliado do outro lado do Atlántico, todo o contrario. Europa, mesmo como idea e símbolo, quedou devastada despois da guerra e non estaban os ánimos para pensar en competir en termos de gloria pasada fronte aos Estados Unidos. As manifestacións políticas de toda a década e media que transcorre de 1950 ao 65 remarcan a comunidade de identidades, o espírito de colaboración, a igualdade de intereses no mundo e mesmo a aceptación por parte de Europa en se constituir como segunda locomotora despois dos Estados Unidos do tren que significa o capitalismo mundial. E volvendo á OTAN para pechar o círculo. En 1949 asínase en Washington o Tratado Atlántico Norte entre Estados Unidos, Canadá, Dinamarca, Islandia, Italia e Europa. Todo isto, hasta acabar en Turquía. E Francia, Bélxica, Países Baixos, Luxemburgo e Reino Unido asinan este tratado político e militar como reforzamento dunha alianza entre os capitalistas occidentais. A toma de iniciativa ante o fantasma anunciado na Guerra Fría, o que se entendía na propaganda como Guerra Fría e os actos do comunismo. É indiferente a razón que nos parezca hoxe
o contido e o gasto dedicado á propaganda no longo período que transcurre hasta 1989, de derribado o muro de Berlín. O caso é que as institucións económicas e políticas criadas entre os Estados Unidos e os europeos comunitarios foron instrumentos a favor da expansión polo mundo do capital, tanto un como o outro, sen ningún xénero de dúbidas. Noción de Estado en economía capitalista. En economía marxista, enténdese que o papel de Estado no capitalismo, en correspondencia coa súa naturaleza como superestructura, é definido como organización política da clase dominante, que ten por finalidade manter no seu canle a orde de desenvolvemento capitalista. Ben, esta concepción, denominada instrumental pura, non contén, a noso modo de ver, capacidade analítica suficiente para explicar determinadas accións dos estados coñecidos en épocas históricas diferentes. Así non se explicaría a diverxencia en acción de política económica e máis en políticas sociais da Prusia do XIX ou da Inglaterra na mesma época ou de Francia xa no século XX, nos anos 70, ou os Estados Unidos na mesma época. A diferencia é conocida. Adoptaremos análisis que considera o Estado como institución funcional orgánica, aínda que con aspectos contradictorios. Se o Estado non tivera financiado, por exemplo, en Gran Bretaña, en Inglaterra, a principios do século XX, a escola pública, unha parte do desenvolvemento industrial inglés teríase retrasado, porque naquel momento era precisa mão de obra alfabetizada e as empresas privadas acolleron con ilusión que o Estado asumise o custo do ensino. O mesmo razonamento vale para os seguros de saúde, a protección da infancia, etc. Desta forma, aseveramos que o Estado que existe en cada época histórica, en cada formación social, é froito e resultado da construción histórica do desenvolvemento social no seu conxunto. Todos os factores. E o rol do Estado, aínda na aparente contradición cas forzas do capital, a longo plazo, nunca foi contraria á evolución do mesmo, do capitalismo. Integración económica. Agora ben, como se pode explicar do paso dun Estado con economía definida ao proceso de integración concretamente en Europa? Pois por necesidade de abranguer as funcións que se corresponden con unha economía que de internacional pasou a ser supraestatal. As relacións económicas internacionais sostéñense polas relacións de mercado, comercio, entre economías estatais ben definidas. Cando das relacións comerciais pasamos a investimentos directos, con instalacións en territorio alleo e intervención directa no mercado interior de chegada, xa estamos tratando dun plano distinto que é o simple intercambio en fronteiras de mercancías acabadas. Se ao investimento estranxeiro directo lle engadimos relacións bancarias en varias divisas, investimentos de enclave con tráfico obligado de mercadorías sen acabar, falamos dunha outra relación económica. E se estamos sobre acordos de integración creadores de institucións supraestatais, xa estamos tratando dos inicios dun proceso de integración económica no que a base e a superestructura van ao unísono e se reforzan. O proceso de integración económica en Europa, en Comunidade Europea, contou tamén con outro factor moi importante, a integración privada, que desde o momento inicial, iniciando a integración privada, sumouse á propia integración supraestatal ou institucional. É dicer, a base económica expandíase e integrábase nun territorio supraestatal precisando dun rol dun órgano institucional con desempeño de funcións propias dun Estado dese tamaño xa. Como proceso que é, e como relación social que é, non segue un modelo, non se axusta as definicións que sisudos académicos elaboren, tanto os públicos como os privados. A natureza das distintas etapas do capital cas súas crisis e crecementos e a evolución das restantes economías do mundo van marcar a senda máis ou menos lineal do seu avanzo. Non se trata tanto de analizar a UE en si mesma como examinar o rol que cumple no desenvolvemento das forzas productivas do capital en Europa. Nos principais sectores da actividade económica europeos, a acumulación de capital non se realiza a escala dos Estados. Os autores chamanse, a sabedes, Estados-nación, pero nós obviamos eso, só falo de Estados. No marco deses vellos Estados, senón nunha escala
amplia de conxunto de Estados no marco dun espazo que desborda as antigas fronteiras. A vida dos monopolios, as unidades de produción dominantes nesta etapa, monopolio entendido en terminoloxía marxista, que é relativo ao grado de influencia ou dominio dunha empresa no mercado, ni siquiera o seu tamaño. Se organiza a escala comunitaria, mesmo hoxe mundial, e os plans ou estrategias desempeñan o rol de protagonistas do proceso de integración comunitario. Desta maneira, os plans e estrategias dos monopolios precisan dun órgano supraestatal, a UE, que canalice, lexisba, proíba e sancione aqueles plans convertidos en lei nese órgano supraestatal. Reforzamos, por outra vía, a consideración do rol da UE proclive ao desenvolvemento do capital actual. Non se trata só de construir institucións comunitarias de recheo dun esquema de novo Estado, senón de saber vehiculizar os plans das empresas para derrubar os obstáculos a ese proceso de expansión. Son dúas funcións que se reforzan. En fin, é o órgano supraestatal que necesitan por forza das cousas neste tempo. Cando dicimos plans e estrategias, nos referimos a asuntos moi concretos. Marca de prezos, marca de cuotas de produción, marca de condicións de produción, de normas sanitarias, de normas industriais, de requisitos técnicos, do uso do territorio, do uso e cualidade dos recursos, das obrigas de gasto público ou de prohibición. En cada un destes rubros podemos pôr un caso galego, aplicado como norma legal polo Estado español, e atopamos un sinal da Comisión Europea, da Unión Europea. Non hai necesidade de que poñamos nosos casos neste momento, xa que todos temos en mente desde as cuotas do leite hasta as de pesca, pasando polas normas bancarias ou o emprego do recurso terra agraria. E pasamos ao aspecto máis interesante que quedou agochado, o rol do Estado español. Decíamos antes que había 3 elementos. Nen sequera nas normas comunitarias de obrigada transposición está o Estado español libre ou exento de responsabilidade. O papel dos Estados membros é unha componente esencial do proceso de integración. Sen o concurso e participación activa dos Estados non existiría a Unión Europea como proceso de integración. Monopolios, Estados membros e superestrutura internacional constituyen o que os economistas marxistas tamén denominan mecanismo único transnacional. Para demostralo, só un caso, a PAC. Non foi unha ocorrencia nin un antoxo. A función económica da agricultura, como sabemos, a agricultura en xeral, por exemplo, a agricultura, a gandeiría, incluída a pesca, se queremos, é proporcionar alimentos. Hai 2 modelos de producir alimentos de masa baratos. O modelo do Reino Unido de se fornecer das colonias, importando casi todo. Ou dispor, outro modelo, dunha agricultura gandeiría propia que proporciona alimentos base baratos, mesmo con subvencións públicas. Este sector da actividade económica consolidouse no capitalismo actual como vicario no proceso de acumulación, ao ser necesario como contributo externo ao proceso de acumulación dirixido polos monopolios manufactureiros e financeiros. É dicer, unha política de alimentos baratos é indispensable para o proceso de crecemento dos beneficios dos monopolios, xa que os alimentos son bens salariais indispensáveis e, ao seren accesíveis, non premen a alza os salarios industriais ou de servizos. O Estado, e neste caso a Unión Europea, que a súa PAC, contribuye desta forma aos plans e obxectivos dos monopolios. Non é electiva, é estrutural. Este mesmo camiño de explicación das actuacións comunitarias pódese seguir con cada unha das medidas de longo alcance procedentes da Comisión, e fainos comprender que non só é cuestión de grupos de poder ou de representación democrática, senón que teñen sempre o contido de medidas de carácter orgánico ao proceso de acumulación do capital monopolista. Consideraremos as actuacións dos Estados membros, polo tanto, como parte imprescindible neste proceso, mais así mesmo tamén como moduladores ou contradictorios, nalgúns casos, ca rápida evolución dun proceso que só tendría unha cara. É poliédrica a imaxe que se foi compondo na integración. Uns estados foron e son máis autónomos que outros, ou máis proactivos. E no sorteo a nós, no sorteo que se fixo naquel día na Unión Europea, tocounos o estado máis servil ao capital mundial de grandes corporacións. E tamén pai foco que considerarse poida. O tamaño da economía española é certo que non fixo máis que medrar axudada polos ventos favoráveis da Unión Europea.
pero tamén é certo que non fixo máis que se converter en totalmente integrada na Unión con cada vez menos capacidade de decisión propia. Se a Unión Europea é un impedimento para o desenvolvemento dunha economía propia, xa non digamos autóctona, no noso caso temos o primeiro foso da muralla no rol que cumple o Estado español. No proceso de integración español deuse un paso decisivo co goberno primeiro do PSOE, no ano 82, e rematouse co segundo goberno. Sempre hai un protagonista deste tipo que semella que era progre. As condicións de acceso non marcaron plazos ni límites á aplicación das normas comunitarias. Primeiro proceso. E no seguinte paso, ao privatizar empresas españolas que constituían unha base sólida do capital español, pasouse rapidamente á fase de pôr en mãos directas do capital europeo empresas españolas e patrimonio. O último elemento do goberno español en uso das súas competencias, desa capacidade de acción sen control neses sectores, foi a entrega á grande banca das caixas de aforros, a custa do erario público. Desaparecidas estas, a marxen de maniobra da financiación para pequenas e medianas empresas equivaleu a pôr no mercado dos tiburóns financeiros outra vez o capital productivo que quedaba con marca propia. Igual que no noso dito popular non hai tolo sin idea, na UE non se dá puntadas en fío no tecido da actuación do mecanismo único transnacional. Natureza da Unión Europea como superestado. Sabidas, ou polo menos apuntadas, as orixes da Unión Europea como resposta a unha necesidade económica e a complexidade institucional de que se dotou a imaxe da CECA, debemos analizar o seu carácter como institución. Nos preguntamos, é democrática? Pero tamén preguntamos, cales son os criterios para xulgar a calidade democrática da Unión Europea? Quen o acredita? É posible compatibilizar os nosos criterios democráticos ca complexidade intensiva e extensiva dun goberno como o da Unión Europea? Para responder a estas preguntas formuladas exclusivamente no campo da filosofía política, parecemos interesante o análise de Daniel Innerarity, aínda sabendo que ten unha clara ausencia en Garce co carácter económico da institución. A primeira constatación é que non se dispón dunha teoría de democracia adecuada ás contornas de maior complexidade que os Estados pero que son os constituintes da comunidade. Compre deseñar unha taxonomía política que teña en conta as innovacións democráticas ou non da Unión Europea como son. Existencia dunha pluralidade de criterios democráticos, indeterminación do poder e sustitución da territorialidade pola diferenciación funcional. A dificultade para entender a novidade da Unión Europea reside en que se aplican conceitos que se corresponden co Estado. O Estado antigo, queremos decir, o Estado que conocemos, e a Unión Europea difiren, os Estados e a Unión notablemente. Compre avanzar e fuxir da categoría Estado para entender até que punto a integración é unha resposta aos desafíos do mundo actual. A Unión Europea é unha institución nova, nun espazo novo e nunha entidade política nova. A estatalidade e as súas características non son categoría válida para comparar nin para definir a Unión Europea, porque non é comparable cos Estados existentes. A UE é caracterizada como entidade política multinivel, poliárquica, con un equilibrio institucional fluido e complexo. Correspóndelle un conceito de democracia específico, a súa propia natureza. Mesmo se podería opinar que o feble equilibrio institucional e a débil legitimidade apoiada nos Estados membros é unha fortaleza. A politóloga alemana Heidrun Abromeit sintetiza en 8 ámbitos categoriais a complexidade democrática. Varios niveis, varias dimensións, extraterritorial e funcional, varios modos de tomar decisións complexos, varios modos informais de tomar decisións ou de influir nelas, actores en varios grados de europeización, é dicir, diferencias, podríamos decir, distancias ou asimetría, áreas políticas en varios graus de europeización, políticas que agregan distinto número de participantes, é tamén moi distinto, e políticas baixo distintas regras de decisión. Nun goberno tan denso, as legitimacións aínda son máis complexas e máis difíciles que artellar a caracterización democrática. Dependendo do nivel institucional en que nos situemos, o principio democrático é diferente.
Así, se tratamos no nivel de institución central que considera o Parlamento Europeo, o principio democrático que rexe é a representación directa. O tipo de legitimación sería analóxica aos dos Estados. O tipo de goberno maioritario tamén, a lógica política o federalismo. E o horizonte cívico sería a Europa dos cidadáns, pero nun momento ideolóxico que a autora denomina madisoniano, es decir, en proceso, tanto para adiante como para retroceder. Se examinamos o nivel técnico, o principio democrático e deliberativo. En este son centrais a Comisión e o Tribunal. O tipo de legitimación é complementario ao goberno, é deliberativo, só goberna para os afectados ou interesados. A lógica política é o funcionalismo e a súa ideoloxía é tecnocrática. Se pensamos no seu horizonte cívico, correspondería que a Europa dos expertos, pero isto non se parece para nada a ningún órgano existente en ningún Estado. E, finalmente, no nivel intergubernamental, o principio democrático é de representación indirecta, é unha derivación. O tipo de legitimación tamén é derivado e o tipo de goberno consorzacional con lógica política dun confederalismo teórico. Esta achega pareceunos de interese na medida que se incardina na definición de integración en Europa como un proceso en construción e porque dá conta en cada nivel da forma de goberno, do apoio democrático da súa ausencia, da exhibición da diferencia e a complexidade que un simple diagnóstico nos daría chamándolle déficit democrático. Con eso non íbamos a ningún sitio. Esta complexidade ten tamén como consecuencia a indeterminación do poder, mas debe ser observada como resposta á diferenciación funcional e á globalización. Entendemos ben con dous casos o aspecto da diversidade funcional. Por exemplo, o funcionamento do Banco Central Europeo, neste caso, e dos tribunais non son como as demais institucións políticas. E sería inconcebible, mesmo nunha democracia de Estado, exixir igual funcionamento que o Parlamento ou o Goberno. Imaginade que houbera que deliberar no Parlamento a devaluación da moneda. Acababa en bancarrota o Estado. Outro problema é analizar a característica de indeterminación do poder. É moi difícil ver cal é a fonte originaria do poder. Non hai orde xerárquica. A autoridade na Unión Europea está compartida. Non é nin central nin descentralizada. Está institucionalizado o poder igual que nunha compañía multinacional. O poder é a propia compañía, que incorpora e institucionaliza o seu propio poder. Non son as persoas, non son os Estados, nin as persoas que forman parte desas institucións, como nas compañías, sexan ou non accionistas. A empresa monopolio institucionalizou o poder en mans do ente compañía, que é independente das persoas. Diríamos que o empresario é a compañía, non as persoas. Alguén coñece empresarios, entre aspas, de Coca-Cola ou de Volkswagen, ou de Mercedes-Benz, ou da Fiat, nos dá igual, ou de Stellantis. É a propia compañía o poder. Pois desta maneira identificaríamos que a institución da UE controla, domina ou usa o seu poder. Existe, xa que logo, unha heterarquía e non unha hierarquía. A Unión Europea debería ser vista como resposta á sustitución progresiva da territorialidade sustituída pola función. Desta maneira, a politóloga tamén nos dice que é máis adecuada a contemplar a Unión Europea sin fixarnos nas fronteiras, senón nas outros panel de relacións. Faltaríanos referir a unha función coñecida de Estado que citamos antes, a intervención sobre as externalidades negativas que precisan de ser corrixidas. E aquí observamos como a UE tamén actúa dando resposta a problemas globais con estrategias globais. As novas tarefas que é preciso asumir con carácter transnacional só poden ser asumidas por unha institución transnacional. A reglamentación da moeda europea, do medio ambiente, a reglamentación financiera no mercado internacional, o mercado interior e o exterior son gobernados pola UE nos seus diferentes niveis institucional e con distintas lógicas democráticas. Por todas estas razóns, mesmo desde as feblezas, a valoración da democraticidade desta institución a ter en conta diferentes criterios para os diferentes niveis institucionais.
Por paradoxal que poida parecer, o exercicio da soberanía popular só é realizable nun horizonte de soberanía compartida, no que ao que fai posible o exercicio do poder tamén é a barreira que o limita, para uns e para outros. En resumo, a UE recibe dos Estados membros unha parte da súa legitimidade, pero non toda. Se se pode afirmar que hai déficit democrático, tamén é certo que non todo é imputable á Unión Europea, xa que as expectativas de ilusións románticas e dunha deficiente comprensión da súa complexidade inutilizan a comparación con formas de Estado, como proceso que é, sin seguir guións nen modelos previos, precisa comprender que é dinámico e sin destino certo. O noso caso, visto que o primeiro engarce da nosa nación coa Unión Europea pasa indefectiblemente polo Estado español, sería pertinente se preguntar se a Unión Europea é o lugar institucional máis conveniente para corrixir ou revisar a nosa inserción primeira a nivel do Estado. Todo indica, en términos económicos, como falamos antes, e máis en términos políticos que acabamos de facer, que as condicións actuais exixen esquecer o modelo de legitimidade do Estado, tanto en si mesma como no modelo para a Unión Europea. Esta formulación lévanos a un debate político interesante. Ou elevamos a nosa influencia e determinación política no seo do Estado, e este quen aplica os criterios convenientes á nosa vida, ou non temos outra maneira de influir na Unión Europea. Habería outra opción. Creer que dunha nación como a nosa e que as alianzas posibles no Parlamento Europeo poderamos xirar a dirección das leis que non teñen en contra os nosos intereses. Pero esta alternativa, a máis de pecar de inxenua pola forza dos números, esquece algo tan importante como é o que vimos tratando desde o principio. As leis da Comisión Europea son da Comisión, nomeadamente, órgano técnico deliberativo, sin débito democrático antigua usanza. A Comisión está para levar a política económica europea polo mellor sendeiro do capital monopolista. De ingenuidades podíamos seguir tratando, pero como me avisan de que teñen pouco tempo, non vamos a tratar de ingenuidades e deixámolas para outro día. Vamos solo a referirnos aquí, íbame a referir a proposta que facía un economista belga, que nos viña moi a conto, polo tamaño de Bélxica en 1980 e que estaba moi contente de que o Estado español intervira porque así tamén había nacións pequenas, podíamos ir todos xuntos ao Parlamento e xogar ali no recreo del Parlamento e tal, pero como temos pouco tempo, pois pasamos. Entón vamos a rematar e digo que en términos relativos logo como é a situación europea, a española e a galega, despois de todo isto que acabamos de falar. En que punto está a integración, o proceso de transnacionalización? Pero antes de comparar con cifras, convén lembrar que a interpenetración do capital monopólico é un feito, que despois da Segunda Guerra Mundial non fixo máis que se multiplicar. Por tanto, tamén neste caso se reproducen as dúbidas de atribuir bandeira única ao proceso privado das compañías. A transnacionalización industrial, a industrial financiera, a financiera só, e os movimentos de mercadorías por varios estados ao mercado de destino fan que cada vez máis a fronteira estatística dos estados teña menor significación. A isto quero referirme porque as estadísticas se fan todavía con fronteira do Estado, non transparentando o papel particular de cada monopolio no espacio conxunto. Entón, hai problemas mesmo de interpretación. Así, por exemplo, no caso das exportacións e importacións galegas, collemos calquera estadística e nos aplastan dicindo Stellantis fai todo e Repsol tamén. Entón, os demais somos unha porquería, por non dicir outra palabra. Que sucede? Que Stellantis é un enclave que importa elementos para acabar de construir automóviles que ela mesma exporta e van destinados a outros mercados. No mercado interior quedan os salarios e as empresas conectadas, que por sorte xa se fixeron algunhas delas independentes. Pero o mesmo pasa con Repsol. Vamos ás estadísticas de importación e exportación e Repsol é o causante de que importemos petróleo a mansalva. E dicen, pero onde está ese petróleo? Para onde anda? Para Repsol. E onde se salen as exportacións de combustibles? De Repsol. Pero é Repsol quen se enteira da primeira e da última. Colles conservas de pescado e está o país inzado
de estruturas industriais e de servicios vinculadas á produción, ao envasado, á transformación, ao mercado interior, ao mercado local, ao mercado exterior, a todo o mundo. Completamente distinto. Entón, incluso, quería decir que as categorías estatísticas de análisis, tanto desde o PIB hasta pasando polas importacións e exportacións, non son válidas en este momento, non? Pero, bueno, como isto temos que xogar e é o que vou. O actual PIB da Comunidade Europea dos 27 é de 14,5 billóns de euros, con B, e un PIB per cápita medio, claro, de 38.700 euros. Ocupa o segundo lugar no mundo, despois da República Popular China en Hong Kong, no monto en valor das exportacións. O sea, sigue mantendo unha importancia tremenda no comercio mundial. E por encima dos Estados Unidos. E temos unha población, en esa Europa dos 27, 446 millóns de habitantes. Pero, e aquí ven algo da miña colleita, 38 millóns desas persoas son inmigrantes. 8,5% estable. Pero o nivel medio de paro na Unión Europea é de 7,6%. O doble que nos Estados Unidos, por exemplo. E a inmigración ten un papel completamente distinto dependendo dos estados comunitarios. Por exemplo, en Alemania o 18% da población. En Irlanda, 1%. E en España, neste momento, de 10,27%. Pasamos nos 37 anos que hai desde a integración de ser un Estado netamente emisor de migrantes a esa composición con máis dun 10% de inmigrantes. Entre Francia, Italia, España, Alemania e Polonia reúnen as 2/3 partes dos inmigrantes da Unión Europea. Estas cifras teñen outra leitura. Un crecimento económico europeo actual séntase sobre unha mão de obra máis barata que a propia, que é importada. Cando a importación de bens e mercadorías non foi suficiente, recorreron á importación de mão de obra de países con menor grau de desenvolvemento económico e, polo tanto, máis barata. No Estado español, dos 4,2 millóns de inmigrantes non comunitarios, porque despois temos alemáns e ingleses que viven aquí á beira dos sitios onde teñen sol todo o ano, que tamén son importantes por outras razóns que non vamos a citar agora. Pero dos 4,2 millóns de inmigrantes non comunitarios no Estado español, 800.000 son marroquís e 600.000 rumanos. E o resto se reparte en cifras moito máis pequenas, ao redor de 300.000, sobre todos os países latinoamericanos, nomeadamente. Pero hai outro problema. Dice a propia Unión Europea nos seus estudos de inmigración e de población activa que os traballadores inmigrantes están sobrerepresentados, é dicir, ocupan máis lugar do que lle correspondería como membros do mercado laboral en estas categorías: limpadores e asistentes, traballadores dos servicios persoais, traballadores dos cuidados persoais, oficiais e operarios da construción menos electricistas, peóns da minería, da construción e da industria manufactureira e do transporte, axudantes de preparación de alimentos. Fixadevos nas categorías, e peóns agropecuarios, pesqueiros e forestais. Na nosa nación, o devir non se apartou desta onda comunitaria. Non é que deixáramos de emigrar ou que decaera o paro estrutural, mais o paradoxal do noso destino é que con mozos emigrando con paro irreversible entran emigrantes para traballar na gradación inferior da escala laboral. Na Galiza actual, que me parece que é un récord, o 4,5% da población censada é de migrantes estranxeiros excomunitarios, que ocupan, ao igual que na Unión Europea, a escala inferior do mercado de traballo. Neste caso, o dato poblacional non fai referencia ás características da población, pero vale para dar conta da fraqueza do noso aparato productivo na demanda laboral, porque o cativo crecimento económico non é quen de crear ampliacións do mercado de traballo con maior demanda. É dicir, o crecemento observado en Galicia desde a incorporación, medido en términos de PIB e de PIB per cápita, é mellor. Como dirían en Lugo, media leva. Pero suceden algunhas cousas que son para, xa estou acabando, para calibrar esta cifra. O produto per cápita é un cociente, e se dá o caso que o divisor foi decaendo ano a ano, cada vez é menor. Entón, aunque non se produzca máis, toca máis, teóricamente, na estadística. E no caso do PIB, é doado atopar unha explicación no crecemento. Aplícase no cómputo a produción de todas e cada unha das empresas instaladas no noso país.
estando aquí incluído ou non, que non está o reinvestimento, nin o que se derivaría dos beneficios ou dos ingresos que quedasen no país de empresas propias. Os traballadores ocupados consumen, e isto é un acicate do mercado. Hai entradas do exterior en forma de turismo masivo que aumenta tamén o consumo interior. E, finalmente, hai unha parte da economía bastante importante, soterrada, subsidiada ou clandestina, que explica, en parte, a ausencia de colapso social no noso país. Volvemos ao comenzo e remato. Se a UE é un supraestado e a integración do Estado español ten sacrificado as posibilidades de desenvolvemento da nosa economía, as saídas políticas que lle restan a unha nación como a nosa xiran sempre, ao meu entender, en torno á muda da nosa posición no seo do Estado e tamén como sexan manexados os conflitos que sexamos quen de crear. Nada máis. Imos abrir un brevísimo tempo de coloquio. Rubén Lois, achégate, entón faremos ese coloquio tanto para María do Carmen García Negro como para Rubén Lois. Algunha pregunta? Bueno, un pouco de medo preguntar, pero a profesora María do Carmen quería preguntarlle se cree que existe unha economía galega non como centro de estudo, sino como suxeito. En que consistiría entón? Non sei se entendeu. Sí, perfectamente. Claro que existe, como non vai existir? Non estamos nós aquí? É que non sei a segunda parte da túa pregunta cal é. A definición que seguramente une ideolóxicamente os que estamos nesta sala é que Galicia é unha nación. E un dos elementos indispensables para ser unha nación é ter economía propia, pero vouche dicir algo. A economía propia pode ser unha economía absolutamente perxudicada, absolutamente negada, absolutamente empobrecida, o que queiras, pero é propia. Por qué? Porque se desenvolve no país con recursos e con capital e con traballo propio. Non sei se respondín ao que preguntabas. Algunha pregunta máis? Pois, se non tedes máis preguntas, só comentarvos que necesitamos comezar ás 4:30, tal como aparece no programa. O tempo non lo marca que este espazo pecha logo, polo tanto, sede, por favor, moi puntuais. Moitísimas grazas e moitísimas grazas, Mari Carmen.